Tejas Verea comezou pois, nas mesmas instalacións nas que estamos hoxe, con meu avó no ano 67. Evidentemente, cando comezou aquí non había nada máis que uns pendellos e o que si, un bo sustrato de arxila para facer as tellas. Bueno, esos foron os inicios, moi pouco mecanizados ou moi pouca tecnoloxía, moita man de obra, moito esforzo físico e así foron os comezos. Os nosos principales mercados son, por suposto, o mercado nacional, vale? Que máis ou menos o 50% da nosa facturación. Dentro do mercado nacional, evidentemente, Galicia ten o peso máis importante de todos eles, por iso é fundamental para nós consolidar este mercado e ser referencia aquí. Bueno, para Tejas Verea, pertencer a Galicia Calidade é todo un orgullo. A verdad que é unha marca que nos dá un prestixio moi grande, sobre todo en Galicia, porque a xente en Galicia queremos produtos locales, queremos produtos da nosa terra, e ademais tamén nos sentimos moi orgullosos de poder levar o nome de Galicia aos países de América nos que exportamos, porque todos os palés levan o logo de Galicia Calidade e para nosotros é un orgullo.